Estamos aquí agora no barrio de San Lázaro, en Santiago, no bar Melide, pois, bueno, acompañando ao presidente Fraga, na súa visita a Santiago, onde estivo presente no acto de presentación do candidato. A verdad que para nós foi un acto moi entrañable, porque estaban reunidos ali tres presidentes da Xunta do Partido Popular, non? A verdade é que Santiago é unha cidade que teñe que estar especialmente recoñecida ao presidente Fraga, porque, moitas das grandes obras que se fixeron na cidade estes últimos anos fixéronse cando iniciáronse cando el era presidente da Xunta, non? Estou a referir á cidade da cultura, estou a referir, por exemplo, ao Hospital Clínico Universitario, estou a referir a moitos convenios que se fixeron para mellorar as infraestructuras e os equipamentos da cidade, non? Por lo tanto, era unha obriga pola nosa parte, estar con el, que viñera a Santiago, que se sentira querido, en todo caso, procuraremos que a xornada sexa unha xornada para el relaxada e que poida voltar aquí cando queira, non?